Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, quería dar o pésame ás familias dos mariñeiros que naufragaron en augas da nave. E moito ánimo para a xente do mar, en especial para o meu compañeiro de atletismo, o Cutu, por o falecemento do seu irmán. Acompáñame Manuel Blanco Arnejo, presidente do Club Garaje Compostela e Xosé Piñeiro do Club Compostela de Esgrima para presentar os torneos de boxeo e esgrima. Estes torneos vanse celebrar este fin de semana o sábado. Comezamos polo 16º Open Compost de Esgrima no que colabora o Concello de Santiago. Unha competición dividida en dúas partes. O torneo Liga Máster AEB, florete, espada sable e femenino masculino e o Open Ranking Galego de espadas ABS. Decir que tanto estes torneos como o de boxeo olímpico que presentamos hoxe reflicten a aposta do Concello de Santiago polo deporte, en todas as disciplinas, en todos os ámbitos e en todas as idades. Practicar deporte, recordemos, mantennos en forma, prevén distintas enfermidades e axúdanos a manter hábitos de vida saudables. O torneo Liga Máster AEB terá lugar o 19 de febreiro no pabillón de Restollal. O programa divídese en 3 disciplinas, florete masculino e femenino, no que estarán presentes todas as categorías que se iniciará ás 9:30. Espada masculina e femenina tamén en todas as categorías a partir das 11:30. E sable masculino e femenino en todas as categorías a partir das 3:30 da tarde. En canto ao Open do Compost Ranking Galego Absoluto de Espada Individual, celebrarse o próximo domingo 20 de febreiro tamén no pabillón de Restollal. A partir das 9:30 terá lugar a disciplina de espada masculina absoluta e a partir das 10:30 a de espada femenina absoluta. O campeonato desenvolverase, como ven sendo habitual, en todas as competicións que organiza ou nas que colabora o Concello de Santiago seguindo os protocolos COVID existentes. Sen máis, cedo a palabra a Xosé Piñeiro. Bueno, pois, unirme ao pésame, eu tamén estou bastante unido a xente do mar, a verdade, me sorprendiche un pouco e tamén manifestarche a alegría de coincidir cos de boxeo, que a verdade que, pois, é outro deporte olímpico como a nós, destes dos máis antigos. Bueno, decir que, explicáchelo moi ben, decir que creo que chegamos a un punto, xa un fito récord, cada ano íbamos superando o número de participantes. Este ano coincide que o torneo Máster de veteráns pois está avalado por a Federación Española. Ata agora a AVE, a Asociación de Veteráns, organizaban por a súa conta, foron un pouco os dinamizadores, e desde hai un tempo conviviron os torneos de AEB e os de a Federación Española. Este ano, por primeira vez, únense, e a nosa proba, penso que a primeira ou a segunda, acadamos unha participación altísima. A verdade é que para nós é un récord casi chegar ás 200 personas entre as dúas probas. Iso obriganos a poñer no pabellón 10 pistas, chegáramos a 8, non chegáramos a 10, por iso agradecerlle ao Concello que nos prestara o Restollal, no Castiñeiriño non nos collían. A verdade é que pensamos que vai sair moi ben, hai representación de 33 clubes de toda España, pois non sei se, creo que foron 11 comunidades autónomas, 14 provincias, temos unha participación moi potente. Bueno, pois esperamos que salga todo ben, e os clubes que veñen a Santiago veñen encantados. Sempre recibimos un pouco ese feeling, non? Vamos a Santiago, tal, sempre entenden que Santiago é un punto, polo menos ao que respecta a nós, a esgrima, onde merece a pena estar. Tratámonos moi ben, e a verdade é que a nivel deportivo, pois contamos con que haxa pois tamén unha participación potente de alto nivel, así que, bueno, esperamos que salga todo ben, e, bueno, nada máis. Bueno, moi ben. Tamén o sábado, 19 de febreiro, ás 7 da tarde, terá lugar no pabillón de Santa Isabel o segundo torneo boxeo olímpico con 3 combates neopro, 4 élite e 3 promesa. Contará cunha participación de 7 campeóns galegos distribuídos en 10 combates, creo que é así. Destacar que son participantes de 7 provincias e que tamén é o segundo torneo porque o primeiro, lembramos que foi nas festas do Apóstol e foi todo un éxito. Bueno, sin máis, cedo a palabra a Manuel Blanco Arnejo, que vai explicar os detalles deste importante evento. Moi ben, pois nada, unirme tamén o pésame desde o Club de Garaxe Compostela
por a traxedia no mar. Pouco máis que añadir que o dixo a concejala. Vamos ter 10 combates, onde vai haber cabida para todos os niveis, desde os promesas, que é para xente nova, con pouca experiencia. Logo teremos 4 combates élite, onde xa os deportistas xa teñen que ter unha certa experiencia, e xa o bombo da velada serán os combates neoprofesionais, que son uns loitadores que están a un pasiño de convertirse en profesionais. Destacar, como dixo, que temos 7 campeóns galegos que van participar, deportistas das 4 provincias, e que contamos de que sexa un éxito tamén, como foi a primeira, para poder intentar chegar a 16ª tamén, como os nosos compañeros de esgrima. Nada, agradecerlle toda a axuda que nos presta o Ayuntamento e pedirlle a xente que lle guste o boxeo que acuda a vernos e apoiarnos, que o que máis falta nos fai é iso, que a xente que lle guste o deporte, neste caso o boxeo, pois que veña a poñer o seu grañito de area. Non teño moito máis que dicir, darlle gracias aos patrocinadores, que sin eles non podría ser posible, o Concello de Volta, máis a nosa federación, que moveu todo o que pudo para que este evento sigase facendo. Repito que é o segundo nada máis, pero a nosa idea é poder chegar a colleros de esgrima. A collernos non, sería malo para nós, Bueno, exactamente, andarlle por detrás. Nada máis, darlle gracias sobre todo ao Ayuntamento por prestarnos as súas instalacións e todo o que lle pedimos, e non teño moito máis que dicir. Bueno, recordar que está permitida la entrada de público, en el caso de esgrima es gratuita la entrada, en el caso de boxeo creo que hay una tasa pequeña. Sí, 12 euros serían la entrada. 12 euros que son para colaborar con la organización. Exactamente, para pagarle a los luchadores, para pagar el evento, o sea, aquí no hay nada económico. Esperemos no perder dinero con esto. No, pues animamos a todo el mundo a que acuda a estos eventos. Y nada, yo no tengo nada más que preguntar. No sé si hay alguna pregunta por las redes.